Nova derrota pro Executivo nada máis arrancar o curso político. A redución da xornada laboral non logra apoios no Congreso. Junts, PP e Vox dixéronlle non esta tarde ao proxecto Estrela de Yolanda Díaz. Nuns momentos realizarase a votación. A Unión Europea e a OTAN din que defenderán cada centímetro do seu territorio tras a incursión de drons rusos en Polonia. O primeiro ministro polaco fala de provocación a grande escala e alerta de que é o máis semellante a un conflito armado desde a Segunda Guerra Mundial. Logo de 11 anos en avalar, tras fender nun temporal, a famosa Pedra de Muxía vólvese mover. E sen que ninguén lle fixera nada. Milagre ou non, o certo é que a rocha volve a avalar coincidindo cas novenas da Virxe da Barca. Moitas horas de sacrificio e dedicación á perfección é o obxectivo das futuras estrelas da danza clásica que se forman nunha academia de Marín. Compartimos unhas horas de ensaio con elas. Boas noites. O Congreso dos Deputados debate hasta ahora unha das medidas estrela do Goberno de coalición, a redución da xornada laboral abocada, María, ao fracaso. Se aínda non está votada, Pablo, pero todo apunta á crónica dunha morte anunciada precisamente porque xa o avanzaron así os grupos en Malia. Todo isto, Yolanda Díaz non quixo defender o seu proxecto nun primeiro momento, dixo que a ser unha anomalía e tamén para a sorpresa do presidente da Cámara, non o fixo, agardou a que os diferentes grupos dixeran os seus argumentos. Logo sí, logo pensou en vitoria, malia a derrota dentro do Congreso dos Deputados e dixo que nas rúas, sí, os sindicatos sí que estaban convidando a xente a apoiar esta medida. É a crónica dunha morte anunciada, como ben dicíamos, e votarase nos vindeiros minutos aquí no Congreso dos Deputados. Vayamos juntos a un panadero. Co resultado coñecido de antemán, a ministra de Traballo renunciou a presentar o proxecto de lei para escoitar primeiro os argumentos de Junts, do PP e de Vox en contra da reducción da xornada laboral. Os cataláns din que é prexudicial para o seu tecido empresarial e que responde a un só interese. Aquest, vicepresidenta segona, és el seu projecte personal. Avui gairebé la seva supervivència política, recolzat pels sindicats espanyols. Para Vox é unha medida trampa. ¿Qué tipo de insulto es este a los españoles? ¿Viene usted a vender que hay que trabajar menos en un país en el que falta empleo? El señor Sánchez la está mandando a usted al matadero. O PP criticou que a reducción da xornada chegara ao Congreso politizada, din, sen consenso e sen medir as consecuencias. No es la disyuntiva de reducción de jornada sí o no. Es si lo queremos hacer con consenso o con su imposición, con responsabilidad o con su propaganda, con trabajo o con su ideología. Si usted lo hace en estos términos, puede poner en una seria amenaza más paro, menos sueldos, más precariedad, más inseguridad jurídica. Na quenda de réplica, Yolanda Díaz acusou a Junts, PP e Vox de darlle as costas á clase traballadora. Este debate va, señoría, de repartir la productividad. De esto va este debate. Y quien se está forrando tiene que entregar un poquito a su país. Hablamos, señora Nogueras, de media hora diaria al día. Es que ustedes creen hoy, con enorme felicidad, que golpean al gobierno o que me golpean a mí misma. Pero no. Hoy la bofetada va a ser sonora y va a ser una bofetada sonora a 12,5 millones de trabajadores y trabajadoras. Día di que o debate está gañado na rúa e que por iso volverá a levar a reducción da xornada laboral ao Congreso. Primeira sesión de control ao goberno do curso no Congreso. Mantiveronse as vellas estrategias. Saíron á palestra para desgastar o goberno Santos Cerdán ou Begoña Gómez. Se reanuda la sesión y continuamos con las preguntas dirigidas al Gobierno. Comezou o curso como rematou o anterior. Usted ya no tiene en la cabeza los españoles. Usted ya solo tiene miedo. Sé lo que pretende, pero no nos va a provocar. Mesma música, mesmo ton. Os líderes dos principais partidos manteñen a bronca nesta primeira sesión de control do curso político. Solo le mueve el miedo. El miedo a los jueces por lo que saben. No nos va a provocar. Estamos haciendo lo que exigíamos. Exigimos una política limpia y este es un gobierno limpio.
Feijóo atacou coa corrupción o mesmo día no que Begoña Gómez estaba chamada a declarar como investigada. O presidente do goberno golpeaba por outro flanco. Empieza este curso exactamente igual que lo terminó. Se escondió la maleta pensando que todos estos problemas de corrupción iba a taparse. La corrupción no se ha ido porque usted está aquí. ¿Qué ha hecho usted durante estos 10 días? Mimetizarse con la ultraderecha en su estrategia de bulos, desinformación e insultos. E así, ata o final, os segundos espadas tamén se cruzaron reproches sobre Gaza, inmigración e o fiscal xeral do Estado. Precisamente a muller do presidente do goberno declarou hoxe ante o xuíz. Begoña Gómez recoñece que a súa asesora na Moncloa fíxolle favores puntuais, pero afirmou que foron xestións persoais como amiga e nega que colaborase na súa actividade privada profesional. Esta é a cuarta vez que a muller de Pedro Sánchez declara ante o xuíz que investiga, lembramos, por presunta malversación de fondos públicos. A asesora da Moncloa, Cristina Álvarez, tamén estaba citada hoxe, pero acolleuse o seu dereito a non declarar. Un estudo encargado polo Ministerio de Transportes acredita que hai demanda para implantar un servizo de trens de proximidade en Galicia. A rede, segundo revelou o ministro Óscar Puente, estaría articulada en 4 áreas: a da Coruña, a de Vigo, unha liña atlántica e outra que percorra o interior da comunidade. Na mesma comparecencia, o ministro asegurou que Renfe valora reclamar a Castela e León e Galicia os cartos perdidos polos cortes de circulación ferroviaria nos incendios do pasado mes de agosto. O Goberno Central acaba de notificarlle á Xunta a chegada inminente de 2 menores non acompañados e soubo extraoficialmente da chegada de outros 15 adolescentes solicitantes de asilo. Deste xeito, o Estado envía a Galicia 15 menores máis que non están incluídos nos 317 asignados á nosa comunidade. A conselleira de Política Social dixo na Cámara Galega que están fartos de imposicións. Anunciou que recorrerán ante o Supremo o Real Decreto de redistribución de menores non acompañados. Nos van a enviar a Galicia nestes momentos 2 menores non acompañados e 15 menores solicitantes de asilo pola porta de atrás. Pero xa lle avanzo, non imos a cansarnos de recurrir. Vamos a recurrir ante o Tribunal Supremo os novos decretos por parte do Goberno de España. Galicia non vai a admitir nunca máis ese trágala e esa imposición por parte do Goberno de Pedro Sánchez. O xuíz da Audiencia Nacional, Santiago Pedraz, iniciou dilixencias tras a denuncia por odio contra os promotores do boicot o equipo ciclista israelí que participa na Volta a España. Segundo a Asociación Acción e Comunicación sobre Oriente Medio, as concentracións non son manifestacións pacíficas, senón accións organizadas que poñen en perigo os deportistas e espectadores. Tamén a Asociación Profesional da Garda Civil denuncia os comportamentos de algúns dos manifestantes. A Volta despediuse de Galicia despois de 3 tiradas. Saiu do barco de Valdeorras, onde se escoitaron outra vez berros en contra de Israel. Israel, Estado terrorista! Protestas que non afectaron o desenvolvemento da proba. Y solo lo que pido que el ejercicio de ese derecho absolutamente legítimo, y diría que en estos momentos necesarios de manifestación, no perturbe la seguridad. Movilizacións que ven legítimas dende o PSOE. Por encima de esta manifestación deportiva tamén están los derechos humanos en el mundo. Mentres que o PP considera que o goberno non é capaz de garantir a seguridade. No sé qué es más preocupante. Si que España como país no sea capaz de garantizar la seguridad ante un evento deportivo internacional o que el propio gobierno promueva que no pueda ser seguro un evento internacional deportivo. Preocupados están os ciclistas. Reunidos no barco decidiron que si se pon en risco a súa seguridade están dispostos a plantarse. Lo que queremos es que los corredores puedan correr. Es lo único que pedimos y es lo único que queremos. E que non se repitan situacións como as deste martes na Meita de Mos. Impedir unha competición deportiva non é nin será nunca unha manifestación pacífica. Jucil, a Asociación Maioritaria da Garda Civil, pediu que se investigue e se realicen detencións polos incidentes do martes. Día intenso na crónica internacional. Europa endurece a súa posición contra o goberno de Netanyahu. Hoxe, a presidenta da Comisión Europea, no seu discurso do Estado da Unión, anunciou un paquete de medidas para deter a situación inaceptable en Gaza. Entre elas, propón a suspensión parcial do acordo comercial de Europa con Israel. Bruxelas, María Calvo.
Sí, Ursula von der Leyen anunciou hoxe no Parlamento Europeo en Estrasburgo que a Comisión limitará o comercio e freará os pagos con Israel sen que isto perxudique ao traballo coa sociedade civil israelí. Esta mesma tarde, no marco da cooperación bilateral Unión Europea-Israel, fontes da propia Comisión puntualizaron que Europa suspenderá aproximadamente 14 millóns de euros correspondentes a proxectos en curso, deixando en pausa aqueles de cooperación institucional con Israel que xa estaban en marcha. Ademais, a presidenta da Comisión tamén propuxo sancións contra os ministros extremistas de Netanyahu e tamén contra os colonos violentos. Unhas medidas todas elas que precisan do apoio dos 27 e por iso que a propia von der Leyen xa dixo ser consciente de que será difícil acadar maiorías. Así e todo, este anuncio foi recibido entre os aplausos dun hemiciclo do Parlamento en Estrasburgo tinguido de vermello por parte da bancada progresista e tamén de eurodiputados de esquerda que denunciaban así o drama humanitario que se está vivindo en Gaza. A Casa Branca acusa a España de alentar os terroristas. É a resposta da administración Trump ante as medidas anunciadas polo goberno para castigar a Israel pola matanza de palestinos en Gaza. O Departamento de Estado norteamericano di que é profundamente preocupante que a España lle dea as costas ao país hebreo en referencia ao embargo de armas decretado polo executivo de Pedro Sánchez. E a OTAN estuda xa a resposta á incursión de drons rusos sobre Polonia, o incidente máis grave entre Rusia e un membro da alianza desde o inicio da guerra de Ucraína. O primeiro ministro polaco, Donald Tusk, dixo que é o momento en que o seu país está máis cerca dun conflito armado desde a Segunda Guerra Mundial. O Kremlin asegura que o incidente non foi deliberado. As alarmas activábanse de madrugada no leste de Polonia. Polo menos 19 drons rusos armados acababan de penetrar no espazo aéreo do país. 3 deles foron derrubados e os restos doutros 8 caeron sen causar feridos, aínda que si danos nalgunhas casas e vehículos en localidades próximas á fronteira con Belarús. Durante varias horas, Polonia pechaba o seu espazo aéreo. O primeiro ministro, Donald Tusk, convocou de urxencia o seu Consello de Ministros e acusou a Rusia dunha provocación a grande escala. Tusk aclarou que non están en estado de guerra, pero salientaba a gravidade do incidente. Ale ta sytuacja, która stawia nas wszystkich bliżej otwartego konfliktu, bliżej niż kiedykolwiek po II wojnie światowej. Polonia invocou o artigo 4 da OTAN que obriga a consultas entre os seus membros para avaliar o grao da ameaza. O seu secretario xeral mandáballe esta mensaxe a Moscova. Know that we stand ready. That we are vigilant and that we will defend every inch of NATO territory. A diferenza de outros incidentes, desta volta Rusia non negou a incursión, pero aclarou que non había obxectivos militares en Polonia. A explicación do acontecido deuna un dos seus principais aliados, o ministro de Defensa de Belarús. Explicaba que os drons dirixidos a Ucraína perderon o rumbo por danos nos seus sistemas electrónicos. Que fai Rusia violando o espazo aéreo de Polonia? Imos aló foi a mensaxe do presidente estadounidense Donald Trump, que esta tarde falou co seu homólogo polaco. A presidenta da Comisión Europea condenou o incidente e ofreceulle a Polonia a solidariedade do resto da Unión. O Reino Unido estuda o envío de avións británicos para reforzar a defensa aérea polaca. É o incidente máis grave que deixa a xornada de mobilizacións en Francia. Ademais da queima desta fachada en París, houbo cortes de estradas, saqueos e peches de centros escolares. Baixo o lema "Bloqueémolo todo", os convocantes protestaron contra os recortes orzamentarios anunciados polo executivo do xa dimitido, François Bayrou. As protestas deixan case 300 detidos. Inditex obtivo un beneficio neto de 2.791 millóns de euros no primeiro semestre deste ano. Un incremento do 0,8% respecto ao mesmo período do ano anterior. Unhas cifras que confirman que Inditex segue medrando, pero que ese crecemento se ralentiza. As accións da Téxtil galega disparáronse na bolsa un 6,5% esta tarde. Na compañía destacan a fortaleza nun contexto complexo e as boas perspectivas para o próximo semestre. De volta, ca actualidade máis próxima, esta tarde faleceu no Hospital da Coruña o home de 85 anos de idade que onte quedou ferido pola explosión dunha bombona de butano no seu domicilio de Marín. O home estaba só no momento da explosión na súa vivenda, que quedou totalmente destruída. Nun primeiro momento, axudado pola policía e máis un veciño, puido sair da casa polo seu propio pé, pero a gravidade das feridas fixo imposible salvarlle a vida.
En Santa Comba, un accidente laboral deixa un morto. O home faleceu ao caerlle enriba unha peza de ferro. Patricia Vilar. Sí, o accidente tivo lugar este mediodía. O falecido, un traballador de 51 anos, caeulle enriba unha peza de ferro de gran tamaño mentres traballaba nesta nave da parroquia de Santa Sabiña, en Santa Comba. O 112 recibiu o aviso sobre a 1:30 da tarde. Ata aquí desplazaron os equipos de emerxencias, incluído un helicóptero medicalizado con base en Santiago. O traballador non chegou a quedar atrapado debaixo da peza de ferro e os sanitarios intentaron reanimalo, pero non puideron facer nada para salvarlle a vida. Un veciño de Aranga de 86 anos morreu nun incendio orixinado na lareira dunha vivenda deshabitada, situada a carón da casa onde residía. Os bombeiros encontraron o seu cadáver entre os restos calcinados. Cren que se propagou moi rápido ao haber material combustible arredor. Atropelo mortal nun treito interurbano da localidade de Laioso, en Brea. O falecido, un varón de 89 anos, atravesaba a estrada ás 6 da mañá cando un turismo o levou por diante. Vivía a só 1 quilómetro de ali. Ninguén da veciñanza se explica que facía o finado fora da casa esas horas, 2 horas antes do abrente, paseando co seu can. Vivía só en Laioso, a apenas 1 quilómetro de distancia, e tiña unha cuidadora de día. Esa mañá levantaría esa hora que cuadrou e deixo por salir, e mire que foi buscar. Xa quedou no sitio. Non sabía pa onde iba, esa hora non se ve nada. Bueno, tuvo a mala suerte que pasou outro coche ali no momento rápido. No firme da estrada OU540 inda se ven as marcas do equipo de atestados da Garda Civil de Tráfico no lugar do atropello en sentido Ourense. O finado viúvo de 89 anos ía descalzo, sen chaleco reflectante e acompañado do can. A Garda Civil di que atravesou a estrada por onde non se debe. As circunstancias do accidente ainda están en investigación. Un tramo lixeiramente curvo, á altura do quilómetro 30. A condutora do turismo que ia traballar e deu negativo en alcohol e drogas cumpriu trasladala en ambulancia ante o seu estado nervioso. A investigación leva ao xulgado de instrucción de Bande. Un home matou dun disparo de escopeta a outro veciño. Foi esta tarde nunha vila de Granada. O autor dos disparos fuxiu. En estes momentos está atrincheirado na súa casa na que retén a muller do home que matou. A Garda Civil despregou un dispositivo con medio cento de axentes para capturalo. Imos con máis asuntos. O suicidio é a primeira causa de morte non natural en España e cada 10 de setembro lembramos en todo o mundo que este tipo de morte, o suicidio, pode chegar a preverse. Alejandro, como se visibiliza? Sí, pois por 9º ano consecutivo o Movemento Galego de Saúde Mental tocou unha campá aquí nesta praza de Praterías para concienciar sobre este problema. Só aquí en Galicia no ano 2024 suicidáronse alrededor de 300 persoas, unha cifra que supera de lonxe a media nacional. Por iso piden que se poñan en práctica as políticas de prevención da Organización Mundial da Saúde para reducir a unha terceira parte o número de casos antes do ano 2030. Tamén piden máis recursos en atención primaria, tamén nos concellos e, por suposto, aumentar a investigación, porque é moi importante a investigación, porque con eses datos de 11 casos por cada 100.000 habitantes aquí en Galicia fronte a 7,8 a nivel nacional. Grazas, Alejandro. Ballet de Galicia é unha escola de danza que abriu en Marín en plena pandemia e dende moi pronto comezou a levar os seus alumnos a concursos internacionais con moi bons resultados. Iso fixo que moitos bailaríns estranxeiros se fixaran neste centro e decidiran vir vivir aquí para mellorar. Diego é de familia mariñeira. Dende a súa escola de Marín leva constantemente os alumnos a concursos internacionais. Por Europa, eu penso que xa fomos por toda Europa e as finais do mundo sempre son en Estados Unidos e aí vamos cada ano. E tamén o mundo ven a propósito a Marín. Por exemplo, Ana Paula. Yo soy bailarina mexicana. Estoy aquí porque Diego Landín me dio una beca hace 2 años y pues me encanta y pues igual. Lola é do propio Marín. Eu quero ser bailarina profesional. Tens que poñer o teu corazón porque se non hai corazón non aguantas as horas. É que tens que pensar tantas cousas a vez que non che aburre, non nada. 8 horas ao día botan estas bailarinas de luns a sábado. É un soño que pode despertar moi pronto. Vemos como asoman as pequeniñas a disciplina. Son rapazas de 6 a 9 aniños, pero xa co esa idade xa veñen 4 horas mínimo o día todos os días, sábados incluídos, non descansan ni os sábados.
Valentina tamén chegou dende México. Bailo porque me gusta, me hace feliz y me hace sentir libre. Yo siento que si no bailara, no tendría mi misma personalidad. Unha escola que naceu ca pandemia e quere seguir crecendo. O seguinte paso é que sea unha compañía profesional de danza. Unha disciplina, unha arte milimétrica. Nestes tempos efémeros de cambio constante, raro é ver un negocio que dure 120 anos. É o caso de Casa Gallardo en Mos, o decano dos restaurantes na Bisbarra de Vigo. Un clásico que ofrece case as mesmas comidas que en 1905 e que triunfa tamén pola xenerosidade ca clientela e que ademais fai concertos. Clásico entre os clásicos, Casa Gallardo en Mos leva 120 anos servindo comidas desde que en 1905 fundase Perfecto Rodríguez, o avó de Waldo. Chegou a ter pensión e o trazado da bella estrada de Madrid obrigou a desprazalo, pero nunca pechou. O establecemento estaba na antigua, aquí diante, na antigua Nacional 120 Vigo-Logroño. Cando fixeron a estrada, pois tuveron que tirar o bar, o edificio. Tiraron e, o retranqueo foi para aquí, para atrás. Chegou a estar pechado? Nunca. En obra, cando estábamos en obra, estuvo aquí debaixo onde... Algúns aínda lembran o polo estofado e as luras guisadas de tía Romana e o lacón con grelos que aínda se fai 120 anos despois. Entre as mesas conviven rapaces cos máis veteranos do bar, como Antonio Penas, que coñeceu a muller aquí. Caseime aquí, entonces foi o... Quen me casou aquí prácticamente foi o pai do Valdo. Sí? Sí. Van para Vigo, a miña muller estaban esperando o autobús, eu tiño 600, e dixo, mira, leva estas mozas que van para Vigo, que pode decir que está de confianza. E a remuda está garantida, semella que en Casa Gallardo haberá vida 120 anos máis. Non todo o mundo ten a sorte de comer de restaurante entre semana, pero comer na oficina non ten por que estar reñido con descoidar a saúde. Pratos caseiros ou preparados con alimentos frescos son as opcións máis escollidas por quen ten que levar a comida ao traballo. Da cociña de Manuela saen a diario unhas 40 comidas para quen come no seu lugar de traballo. Levan moito para a oficina, levan ao mellor para colexios que teñen turno de tarde e veñen aquí tamén a coller. Outra opción é levar a comida da casa, que o fai di procurar unha alimentación sa. Trabajo de bombero y tengo que cuidarme la salud, con lo cual la comida tiene que ser controlada. Lo que me hago para cenar, me hago un poco más y me llevo al día siguiente el tupper para comer. Normalmente hago eso. Suelen ser comidas simples, sinxelas, eu que sei, pasta, ensaladas, cousas dese estilo. Manuela ofrece menú completo ou medio menú, no que non faltan verduras, pastas, peixe ou carne. Casi sempre cociño todo ao forno, o sea, poucas grasas, despois sí que tamén no inverno hai moito de cuchara. Comer no traballo tamén pode ser unha vantaxe. A especialista en nutrición, Fátima Branco, destaca que as cantidades adoitan ser máis reducidas, con todo, fai unha advertencia. Importante, si comen na oficina, que non estén traballando, sino que sexa un momento de liberación, de descanso, para comer despacio, non facelo rápido, porque senón a digestión é peor, a acumulación de gases, etc. Outra recomendación, evitar os envases de plástico e se quence a comida que se faga nun recipiente de vidro. Comer na oficina sí, pero sen descoidar a saúde. Un símbolo da Costa da Morte, a Pedra de Abalar de Muxía, volvese mover despois de 11 anos, cando fendera por culpa dun temporal. Desde aquela, a famosa rocha non abalaba. Agora, e sen que se lle fixera nada, coincidindo cas novenas da veciña Virxe da Barca, a Pedra de Abalar volve a ser iso, a Pedra de Abalar. Segundo o dicionario, abalar é axitar ou facer oscilar unha cousa sen a cambiar de lugar. Pois neste vídeo grabado a semana pasada vese que a mítica Pedra de Abalar de Muxía abala. Non se vía tal desde 2014, pouco despois do incendio que arrasou o santuario da Virxe da Barca. Fendeuna unha vaga de mar. Que se saiba, era a terceira vez que rompía, e non se moveu máis. Ata agora, coincidindo coas novenas da Virxe da Barca. Non se sabe a explicación, nin tampouco importa demasiado. Volveron a Andia, na que a Virgen da Barca iba antes, que era do 1930 ou así. Volveron a preparar, puxeron a Virgen da Barca e trouxeron arriba da Pedra de Abalar, e dali a 2 días
a pedra empezou a avalar. Non sei se son milagros, si que pode ser, pero sei que a pedra outro día estaba avalando. O venres celébrase aquí a Festa da Barca. As novenas xa empezaron o xoves pasado e durante toda a semana houbo un regueiro de xente. Despois de 11 anos, nesta ocasión poden volver disfrutar dunha das grandes iconas do patrimonio galego, a Pedra de Abalar de Muxía. A vida en Marte foi de vello ciencia ficción, pero a investigación espacial podería cambiar isto, porque as rochas moteadas de cores que encontrou a Perseverance da NASA no planeta vermello levan compostos asociados ao carbono orgánico e a procesos químicos relacionados ca aparición da vida tal e como a coñecemos na Terra. Poderían ser a proba da existencia de vida no pasado de Marte. A ver se agora atopan vida no Mércore. Señoras e señores, benvidos a Madrid. Teño que dicirlles que viñeron co Guernica na súa viaxe a España. Con estas indiscretas palabras anunciaba o piloto aos pasaxeiros que viñan de Nova York que levaban na bodega a obra mestra de Picasso. Era o 10 de setembro do ano 1981. A pintura levaba 44 anos fora. A operación foi tan secreta que case non houbo nin medidas de seguridade. Por non houbo nin aseguradora que quixera asinar unha póliza por se algo ocorría durante ese traslado desa obra de Picasso. Co plató convertido nun museo, marchamos. Feliz noite, ata mañán.